Augusto é un dos operarios do Servizo de Obras do Concello de Cambados. Na actualidade está a traballar en diferentes zonas da vila para deixar todo listo e introducirse de cheo nos preparativos da Festa do Albariño. Estamos con limpieza con hidrolavadora na zona de Santo Tomé. Xa fixemos todo o casco, o que é o centro e Feciñáns, e agora quédanos a parte de Santo Tomé. É unha zona por aquí polo centro, pero casi está todo prácticamente todo xa limpio coa hidrolavadora. Estamos xa preparando xa o Albariño, xa, bueno, a Vieira, que empeza xa para o próximo fin de semana, e xa o Albariño xa va facendo os preparativos, xa. Un dos obxectivos marcados polo Concello de Cambados era mellorar o servizo de limpeza do municipio. Pois ben, parece que van camiño de conseguilo, ou iso mesmo foi o que o edil de Servizos e Obras da localidade, José Ramón Abal, afirmou nunha comparecencia ante os medios. Redactar un documento que nos permitise e que nos axudara a seguir mellorando e seguir dando ese servicio que demandan os veciños. E nese documento que se fixo foi estandarizar procesos, facer toda unha serie de planos nas rutas de barrido no día a día aquí no casco urbano, na limpeza de cemiterios, na limpeza das infraestructuras municipais, limpeza de praias, limpeza de aceros, e o que fixemos foi precisamente un documento técnico que nos permita facer as cousas sempre do mesmo xeito. Esta mellora aséntase en tres aspectos: os técnicos, os recursos humanos e a organización do traballo. No apartado técnico, tal e como afirmou Abal, no último ano houbo importantes incorporacións de maquinaria. En canto aos medios técnicos, pois fixemos unha serie de inversións a través do Plan Concello da Deputación de Pontevedra durante estes últimos 3 anos e se adquiriron, por exemplo, pois o camión de baldeo que temos aquí detrás, se adquiriu tamén esta fregadora industrial, adquirimos un camión grúa, un camión volquete, 3 desbrozadoras manuales e tamén un brazo para o trator desbrozador. En total se invertiron en torno a 100.000 euros. O edil sinalou tamén que existe un incremento da partida de limpeza que o ano pasado era de 55.000 euros, aumentando ata os 70.000 neste exercicio.